apicultura é unha actividade importante que contribúe á protección ambiental e á produción agroforestal mediante a acción polinizadora das abellas. A selección das razas empregadas debe ter en conta a súa capacidade de adaptación ás condicións locais, así como a súa vitalidade e a súa resistencia ás enfermidades. Así, en función destes parámetros, darase preferencia ao uso de razas europeas de Apis mellifera e aos seus ecotipos locais. A temporada apícola pode empezar a principios de marzo, revisando colmenas, vendo as que sobreviviron, que tal están de forza cada colmena, axudalas no que se poida entre unhas e outras de alimento, que teña unha que lle sobre, favorecerlle a unha que teña menos. Eso sería ao principio, a saída de inverno, ver como están as colmenas de fortes e de alimentación. Logo, pois, cara a primavera, xa ao mellor metidos en abril, pois empezarían ao mellor a dividir xa as colmenas que estean máis fortes e todo isto. E dai, pois, empezar a partir a dividir a túa cabaña, xa para ter novas reinas, porque todos os anos necesitas renovar reinas para ter unhas mellores producións e calidade de salud nas colmenas. Logo verían as fecundacións, por aquí máis ou menos danse a finales de abril, principios de maio, xa desas reinas máis novas. E logo xa nos meteríamos de pleno no mel. Lo empezaríamos xa ca silva, que suele comenzar a principios mediados de junio. Logo seríamos co castiñeiro, tamén xa empezaría o brezo tamén a dar mel. E xa terminaríamos co mel de carballo, que suele darse a mediados de agosto, mediados de setembro. Nese mes é cando máis ao mellor recollemos temas de melar. Logo vería a castra no mes de setembro, máis ou menos, finales de agosto, principios de setembro, cando se realiza a castra do mel por aquí, por esta zona. E unha vez realizada a castra e todo eso, comenzanse cos tratamentos de colmena para manter as colmenas o máis limpas posibles de barroa, para que consigan invernar perfectamente. A barroa cada ano pois é un obxectivo máis a combatir, cada ano é máis forte, consegue máis baixas no inverno. Entonces, claro, é algo no que se suele falar bastante, porque é o que máis mortandad, digamos, consigue nas colmenas. Sí que ao mellor xa non é tema ecolóxico ou tema convencional, a barroa é algo que nos afecta a ambos. Xa os produtos ecolóxicos non consiguen ao mellor esa efectividade, pero que tampouco consiguen hoxe en día tamén os convencionales. Hoxe en día o tema da barroa sí que é algo que habría que estudar máis para conseguir ao mellor uns tratamentos máis efectivos, xa tanto en ecolóxico como en convencional, porque son xa tratamentos que levan anos e vese que ás veces ao mellor xa crean resistencias. É un factor complicado na apicultura o tema da barroa. Os apiarios deben establecerse mediante a división de colonias e a compra de enxames ou colmeas de unidades que teñan certificación ecolóxica. Ademais, a localización dos apiarios debe dispoñer de fontes suficientes de néctar natural, melado e polen para as abellas, así como acceso directo á auga. Debe elixirse para que nun radio de 3 km as fontes de néctar ou pole sexan principalmente cultivos de produción ecolóxica ou vegetación silvestre, así como manter unha distancia suficiente das fontes de produción non agrícolas que poidan provocar contaminación, como núcleos urbanos, estradas, zonas industriais, vertedoiros ou plantas incineradoras. Onde collen máis brezo cando é principios de marzo, abril collen brezo, o brezo alto, resisten mellor á fame. Parece que fan máis reserva, ou dañen máis forza para resistir ao frío e á chuvia, e aguantan moito mellor onde están no brezo. E onde hai poucas colmenas, claro. Moitos apicultores estamos limitando a facer colmenares de 30, 40 colmenas, porque a máis deso non se dan aguantado ca fame. Canto máis colmeas, máis comen. Ya distanciar un pouco os colmenares, pero claro, eso é máis difícil.
Na apicultura, a profilaxe basearase na prevención de infeccións e na promoción da resistencia a enfermidades. Para iso, os apicultores deben escoller poboacións resistentes, pero tamén proceder á renovación periódica das abellas raíñas e inspeccionar sistemáticamente as colmeas para detectar situacións sanitarias anormais a tempo. Para un manexo axeitado tamén será preciso desinfectar periódicamente os materiais e instrumentos empregados, así como destruir os que poidan supoñer unha posible fonte de contaminación. Pero tamén renovar periódicamente a cera e suministrarlles ás colmeas mel e pole suficiente. En apicultura ecolóxica prohíbese a destrucción das abellas nos peites como método asociado á recollida dos produtos da colmea, así como calquera tipo de mutilación, como pode ser cortar as puntas das asas raíñas. Tamén está prohibido o uso de repelentes químicos sintéticos durante as operacións de recollida do mel. Pola súa banda, a práctica de eliminar a descendencia masculina únicamente está permitida como medio para conter a infestación por varroa.